estes meus tíos buscaron a vida mellor, porque daquela había moitos irmãos, moitos fillos. Non é que aquí nesta casa concretamente, é probablemente o mellor nun entorno daqui se pasara fame, se pasara mal, pero sabíase que nas Américas ibase mellorar, entonces por eso seguramente sofreu un palo. Pois mira, fai uns 70 anos, e marcharon porque era moita hermandad e moitos marcharon a ganar a vida. Pois a miña familia migraron 3 tíos, e despois unha tía que era política. E alá quedaron todos, para aquí non volveu ningún. Se se lle quera a esa persoa, os sentimentos afloran. Eu ben vía que as vaguas, ainda que non se marcharan lonxe, xa primos meus, ou irmãos, ou tal, pois, aunque non se foran por moito tempo, sempre había eses sentimentos, esa nostalgia de por que se van. No meu caso tamén teño que dicir que eu a veces tamén me teño cortado, non? Pero cando me íbame porque era placenteiro, porque iba a buscar outras historias, e tal, a mellor non por necesidade, pero a familia vagoaba. Pois mira, eu era moi pequena, e non nos sentí nada. Un beso e adiós, porque era moi pequena. Me gustou vivir todo o máximo de experiencias, e o máis variadas, o máis variopintas que se pudera, pois a min meteuseme no coco alá polos anos 76, 77, estando por Cataluña, cando iba a veranear e a perderme por as praias da Costa Brava, o mar, e me deuseme no coco que quería navegar, que quería descubrir o que podría haber do outro lado do horizonte, pois para navegar, ou seja, para embarcarme, eu a única solución que vin foi de irme a Holanda, porque eu non teño nin a cartilla de navegación española, e comentaronme que en Holanda que se podía embarcar sin cartilla. A miña meta se digo era o mar, deixei de rematar a carreira, deixei de situarme económicamente, laboralmente, polo mar. A miña meta se digo era Holanda, Ámsterdam. E tardei dende Barcelona a Ámsterdam 1 ano e medio en chegar. Eu iríame, claro, agora mesmo. Agora, por certas circunstancias, pois xa levo bastantes anos que non saio daqui, cuestións de familia e tal, pero sí, ainda non sei, quen sabe se ao mellor me pego outra pirada por aí, porque, sobre todo, deixar tantas amistades por aí, tantos sitios, pois me gustaríame volver a percorrer o que vin, pois hai 20 ou 25 anos. Bueno, cambiou, que hai outras facilidades de vida que non había antes. Por exemplo, antes aquí marchaba a xente a Argentina, porque non había vida aquí. E, sin embargo, agora vas a Argentina e estás morrendo de fame. Moito mellor estamos vivindo aquí. E mellorou isto moito desde daquela. Mellorou un cacho moi grande.